Pendentes do reloxo porque quedan 3 semanas para esas ceas do Nadal e hoxe vimos buscar a esta Praza de Ourense que nos recomendan os praceiros e sobre todo tamén que é o que vai máis caro e aínda pode subir. Estamos xa coa conta atrás dos días pro Nadal. Que podemos ir adiantando en canto a carne se refire? A xente, sobre todo, o que están mercando o cabrito e o cordeiro. Entrecós, que solen escasear moito o día do Nadal. Que é o que máis caro tes a estas alturas? A ver, o que máis caro está hoxe é o solombo de ternera. Vendo a 33,90. Ata canto pode subir máis? Non creo que suba moito máis. Se sube pode ser €1, moito máis non sube. Isto é a recomendación e a especialidade de carnicería de Milucho ao longo dos 365 días do ano. Señoras e señores, por se alguén non sabe o que é, É cabrito. Cabrito lechal. Mira que peso, 4,680. Ojo, con cabeza e con asadura. e o kilo vai a 27,90 hoxe. a ti que non che falta na túa mesa no Nadal de carne. De carne, amigo cabrito. 3 semanas antes, Luís, que están a levar de peixes? Levando pues centolo da ría para congelar, levan por exemplo bogavante, levan nécora, algo de lenguado, lubina da ría. Que é o que tes máis caro e que aínda pode encarecer nestas 3 semanas? O mismo percebe, que é unha cousa que normalmente suele subir, pois este que está a 75, pois o mellor está a 120 ou así. De pescado, a merluza, que sigue estando cara, non? Porque está a 18 euros. E a canto pode chegar aínda? Pois pode andar sobre os 20, 22 euros. Na casa dun peixeiro, neste caso de Luís, que non falta de peixe ou de marisco no seu Nadal na súa mesa? Pois algo de centolo da ría, nécora, comeste algo de todo o que é marisco, non? Pois centola, algo de camarón. Se pregunto que podemos ir adiantando a que estamos a 3 semanas, home, se cadra as uvas non. Non, bueno, non, pero hai figos pasos, uvas pasas. Ao mellor podes levar unha piña que este un poquinho verde para que se vaya madurando. Mira, isto sí, isto é unha cousa que aguanta. Que é o que está máis caro agora no teu posto? Pois máis caro está a verdura, de grelos, de repolos. O feixe de grelos a canto está? A 2,50. Hai feixes grandes e feixes pequenos. A 2,50 o pequeno e a 4 o manoxo grande. Poderías chegar ata? Hasta €1 máis, o mellor, eh? De todo canto tes colorido e maravilloso e saboroso, que recomendación nos faz? Temos naranja, que está moi ben de precio, a 1,50 o kilo. O kiwi do país, que este do país. Do que ti vendes habitualmente, que non falta na túa mesa, de froitas e verduras? Bueno, na miña mesa nunca faltou a berza blanca. Que destacamos? Minuto resultado importante, prezos o máis caro, solombo de tenreira en carnes, en peixes, a pescada do pincho que pode chegar ata os 20 euros, mesmo nos dicía Fontela. É importante, en froitas, en verduras, os grelos ata 5 euros pode chegar o manoxo grande. E que nos recomendan? Cabrito en carnes, rodaballo en peixes e en froitas e verduras, cítricos, laranxas e mandarinas.